Ola, criaturas, benvidos. Non hai moito tempo, Galicia tiña a súa propia raza autóctona de ovellas, acostumadas ao monte e á súa vexetación, un pouquiño máis pequenas. O que pasa é que prácticamente están desaparecidas hoxe. Desaparecidas de todo? Non. Aínda quedan pequenos reductos como a este, Montexalo, Carral, a Coruña, onde podemos topar algunha. E por iso vimos aquí. Bo día, Olegario! Olegario era o home que vos dicía ao principio do programa, un deses homes que quixo recuperar a raza autóctona de ovella. Pero por qué? Porque estaba prácticamente perdida. Imagino que non sería doado atopala. Xa non é fácil. Non é fácil. Porque sempre nos parece que o de fora é o mellor, é o máis rentable. Pero todas estas que están aquí son ovellas de monte, porque a mí me parece máis ou menos dun tamaño normal. Estas son de cruces de monte pa diante. Pero ainda me queda teño algún aí en a origen aínda. E podemos vela? Sí, que podemos. Sí? Teño aquí apartado. Ah, xa apartou para nós. Esta é que eu estimo que é a ovella mariñana, estimo que é moi en pureza. Ten algo de moña, de media talla, moi blanca, capaz, ben alimentada, trai 2, 3 e hasta 4 crías, como a mellor ovella do mundo. Temos ali unha segunda ovella. Esta é moi pequeniña. Esta sí que é a de monte. Esta é de puro monte. Podo entrar, non? Sí. Todos vimos alá algunha vez, non? É un poquinho máis rizada. Esta efectivamente como pelo, é máis liso. Se me permites, abro a boca. Sí. De ter por aí 14 ou 15 anos. Ajá. Pero sigue criando todos os anos. Pero normalmente as ovellas non duran tanto. Non duran tanto. Ni moitísimo menos. Pero esta é moi dura. Esa terceira ovella é normal. Esa terceira ovella é unha ovella charmois. A ver, vamos a vela. A diferencia, aquí temos a la tradicional, que é moitísimo máis rizada, un pelo moito máis compacto, non? O pesebre é para todas igual. Esta está máis gorda que as outras. Creo que temos outro axudante. Sí, este é Netiño, é o que lle axuda a abuela. Como se chama? Bueno, como te chamas? Alejandro. Ai, mira, tocayo, eu son Alejandro tamén. Que tal? Bueno, bien. Me gusta que pareces aquí Robin Hood, unha cousa... Imos cara ás ovellas. Esa era a cousa. Porque, digo eu, non? Sí. Indaquelas xa saben ir. Nestas de recría hai algunha das autóctonas? Estas... temos aí un montón de cruces, entre eles o charmois, que son máis do 50% son fillas de charmois con gallegas e outros cruces. Non teñe así un seguimiento moi firme, entonces vale calquer cousa, o mesmo dá que sean blancas que amarillas. Bueno, isto é a globalización, temos que xuntarnos entre todos, non? Pero bueno, despois falaremos da importancia de intentar... que a ovella galega non se perda. Estas deixamos aquí e temos que ir a pastorear cos outras. Ah, sí, claro. Imos con elas. É moita hora, ademais. Nos vamos antes de que siga o sol para arriba. Estes son os cans que se acompañarán agora, bueno, nos acompañarán durante toda a viaxe. Sí. Este xa pode soar algúns espectadores porque é posible que lembredes que o Olegario coñecímolo cando fixemos o curso de pastoreo con Alejandro, o mestre vasco. Sí. E Manoliño estivo ali. Sí. Soltamos os cans e xa as ovellas saben o camiño. Ai, concho, temos que ir buscar aquelas ovellas. Unha xa escapou, mirade. Esta xa escapou coa corda, Alejandro, ti non puideches facer nada. Vou a ver se a podo coller eu con un poquinho de cuidado. Non, esta é imposible, esta vai marchar. E o que tiven que correr... Eres capaz de subiaro? A ver. Como de subir? Claro. A ver, subía. Costache traballo que te fatigas. Pois corría, coa corda e todo. Ai. Ala, saindo. Atención porque a imaxe non me digades que non é bonita, As ovellas, monte a través, como a trashumancia de toda a vida. Vou con eles. Estaban esperando por nós, que conste, E Manolito tamén. Pero, Olegario, agora saímos á estrada e non hai perigo. Toma. Non hai peligro. Mira, agora veñen aí detrás 2 coches e temos aquí este, como facemos? Nada, que xa Manolito vai librar. Trae. Bueno, atención porque efectivamente Manolito sabe como conducir as ovellas para que deixen un pouco de oco. O que pasa é que neste momento temos un pequeno atasco. Sí, temos... cerca da unha agrúpase máis, pero el pronto librará a carretera. É que temos 3 coches detrás, 2 aquí, e agora pasen, veña, pasen. Eu fago aquí de axente de tráfico. Mira, estas xa están meténdose polo camiño.
E o can está aquí, ou seja, aquelas xa saben perfectamente onde teñen que ir. Sí, sí, sí. De todas estas que están aquí, máis ou menos cantas pode haber que sexan autóctonas? Pode haber 20 ou 18 ou 20 algo. Pero é porque son difíciles de criar? No, que va, ao contrario. É que buscamos máis peso. Entonces abandonamos un pouco a autóctona. A veces perdemos as cousas, non lle damos valor ningún, damoslle máis valor ao que está do lado de fora, que é o que temos na casa. De todos modos, eu fumo facendo con moita pradeira. En pradeira, a rentabilidade vai, se escaso, en ovellas de máis porte, non? En algún momento estaba puro monte, o 80 ou 90% da comida das ovellas era puro monte. Pero permitironme que os fillos non pasasen fame e ir salindo para diante, non pasei frío nin fame eu tampouco. O que están pasando fame e frío non sei se serán as ovellas que xa escapan por nós. No, fame non levan, o que levan é gana de meterse na sombra. E vamos a quedarnos entón por aquí coas ovellas de fondo, que así podemos falar tranquilamente. Moi ben. Porque hai varias cousas que temos que contar das ovellas autóctonas que antes, con tanto paseo, non pudemos facer. Por certo, das ovellas galegas, tanto de monte como mariñana, cantos machos tes para facer a recría? Macho non teño ningún. Pero iso é un problema. Claro que é. Si alguén puidera cederche un macho ou cambiar por un par de... Mas ben decidiría eu esas de monte en pureza. Pasarías a alguén que teña alguén machos. Que teña o capricho de telas. E non é capricho. A meu modo de ver sería unha necesidade é que a administración tomase conciencia deste caso, porque son ovellas pequeniñas pero que viven perfectamente co monte, traen unha cría só ao ano, pero traena. Son capaces de comer 4 ou 5 kilos de toxo ao día. É a desbrozadora máis barata que temos pos montes gallegos. E con os rebaños deses polas montañas de Galicia deixaría de existir o lume. A mí agora me gustaría rematar coa opinión do rapaz, que é o sentido común. E ti tamén estás preocupado por isto. E se o teu avó despois quede retirarse para facer unha boa vida, millor da que ten aínda, que non está mal, ti serías quen de facer aquí de pastor coas ovellas galegas? Sí. Sí? Si non lle buscamos un macho para as tuas ovellas e que o rapaz as coide, ti vas a cuidar? Sí. Queremos entonces un macho desa raza galleguiña de monte e ti vas ter o teu rebaño. Ya. Estás de acordo? E vas cuidalo ben. Pero isto imos firmalo como hai que facelo. Fora que o que temos máis preto. A ovella galega é máis pequena, está adaptada ao monte, e precisamente por eso o gandeiro deixou unha de lado, porque as outras que son máis grandes daban máis rendabilidade inmediata. Criaturas apoia a moción de recuperala. Ata vindeira semana. Oi, por aquí, señorita. Criaturas ten a súa propia ovella galega pura do audiovisual. Ben bonita, ben. Ai, este que coidala, quedan poucas xa. E se queres contarnos a tua historia, chama ao 902 431 924 ou envíomela criaturas@crtv.es.